Radio Escaparate presenta Postdata con Martín Arufe, Ismael Roales e Jorge Álava. La Virgen del Pilar dice: ¡Ey! ¿Que no quiere ser francesa? ¡Ey! ¿Que quiere ser capitana? ¡Ey! ¡De la tropa aragonesa! Aplausos. ¡Bravo, bravo! Hola, que tal? Hola. Boas tardes. Boas tardes e benvidos un día máis a Postdata. Qué flipado. Ay, broma, no. Te dejamos Qué solo. guay, qué guay, Sí, qué que- guay. Sí, Qué grandes. A sección que destaca pola súa... Mira, é a única sección na que temos escrito algo. Xa está. maravilloso. O sea, que fantástico. E case non seguimos o guión. Estive Así onte que pola noite. Aportación de Jorge Álava. Moi bien, Jorge Álava. Espero que esta vez sepas de qué trata a sección, ¿vale? ¡Boom! Wow. Ben, que contades? Zasca. É Vale, broma. empezou. Vale, deiximos falar de reis españoles. Vale, Fly me to the moon. específicamente vamos a falar de Fernando VII, pero antes, para ponernos un pouco en contextos, gustaría contextos. Poñernos en contextos. Madre Veña, mía. no, esto é unha sección que pode... Esto está perdiendo toda su idea de que teña ao principio. Exacto, veña, xa. Vale. Para poñernos un pouco en contexto, imos falar antes de Carlos, do final do reinado de Carlos IV. Vale, Carlos IV fixo unha cousa moi interesante pola que todo o mundo lle debería recordar que deixou que España fose invadida. Gracias, tío. Grande. Carlos IV. Carlos IV. Explico un pouco isto. Tivo unha conversación, unha reunión con francés... Napoleón. Este chaval que me soa, Sí, que me este- quere sonar. Sí. O tío este, bueno, tivo unha reunión con Napoleón no que basicamente Napoleón dixo, oye, por que non me deixas por aí pasar un pouco por España, cruzar para tomar un pouco a zona de Portugal e eso. Entón, a Carlos oye ben a idea de que Portugal non... Que en realidad era un pouco absurdo porque sería estar encerrado por Francia, porque Portugal pasaría a ser Francia, entón España sería un branco fácil. Pero por algún motivo, na mente de Carlos IV, isto soou maravilloso. Entón dixo, pois pareceme ben, vamos a deixarvos pasar. Entón, por algún motivo pararonse en Madrid e empezaron a conquistar España. Conquistaron casi toda a península, excepto a zona de Cádiz ao sur. Vale, nese momento foi cando estaban en auxe as ideas de ilustración e todo isto. Empezaron unha especie de reconquista a España e acabaron expulsando os franceses. Que pasa? Expulsan os franceses e exixen un novo rei, Fernando VII. Pero queren que este rei acepte as propostas ilustradas. Aí é onde entra Jorge. Sí. Bueno, o reinado de Fernando VII foi bastante catastrófico, a verdade. Porque, bueno, empezou despois dunha guerra, da Guerra de Independencia, da que creo que xa falamos nun postdata, no postdata de 1812, no segundo postdata. Certo. Madre mía. Pero eso xa saberán todos os ointes. Home, como non? Ben, E empezou... se non o sabes, vai ahora mismo. Vai agora a YouTube. mesmo, No, a YouTube. Escoita. Ah, claro, certo. youtube.com, Ou ao programa- iVoox, iVoox. a página Página web oficial de de Radio Escaparate. a de Pontevedra Radio Viva. E próximamente en en Spotify. Próximamente, seguro. Ojalá. Non é unha Home, teoría. Está en esperamos que proceso. sí. Sí. Non é Ya. oficial. Creo que está en proceso. Sí. Bueno, Vale. estamos dando Coño, noticias falsas. Estamos No. prometendo Sí. aquí cousas Bueno, que iba non- por- Seguimos. A ver, Jorge. Fernando Independencia. Que tiña o nombre do desexado. A xente o quería moito e volvía do exilio en Francia despois da guerra, non? Chamamos o desexado ¿Por qué? porque a xente, claro, despois da guerra estaba a Constitución de 1812 que era de pensamento liberal. Entón a xente pois tenía un pensamento moi pois liberalista. Liberal. Efectivamente. Valga a Sin redundancia. embargo, Fernando VII era un rei de mentalidade absolutista. Era Borbón. Borbón. Polo que nada máis chegou a España, a España, España. a Chegou España, as panas. non tardou moito Como en comer un asimilar- mazapán. España. España. Xa está. Isto xa o faceramos, non? Creo que no Encanta. mesmo programa. Deberíamos facelo todos os programas. Por favor, É sempre. un ritual digno. 1, 2 e 3. España. Xa está, podemos Ahí seguir. está. Única e grande, ¿no? Vamos. Bueno, seguimos. Seguimos mellor. Nada máis chegou a España, asinou o Manifesto dos Persas no ano 1814, polo cal volvíase ao absolutismo, derogábase todo o que había escrito na Constitución, basicamente. Claro. Entón, despois de 6 anos de absolutismo, de época que se chamou sexenio absolutista, Buah. Certo. De Certo, historia. certo, historia. Historia de España, segundo bacharelato. Ahí estamos. España.
recurrir aos apuntes. Creo que fai Popin Hai facer 3 anos. España. Non sei se foi Pero vale a Popin, pena. porque tengo chismes. Bueno, Eso sí, perdón. Despois de 6 anos Nada. de absolutismo danse os pronunciamentos militares, en particular o pronunciamento do coronel Riego, no ano 1820, polo que volvíase ao sistema liberal, aínda que non do todo, xa que naquela época existía unha lei que se chamaba Dereito a Veto Suspensivo. Esta lei é un pouco parecida a unha que existe hoxe en día que se chama Decreto Lei. O veto Sí. suspensivo o que facía era o rei, podía denegar calquera lei que propuxeran as Cortes nun prazo máximo de 3 anos. Por iso a época liberal durou 3 anos no seu reinado. Ben, ao cabo dos 3 anos, no 1823, o rei facera moito tempo durante estes 3 anos denegando todas as leis que os liberais sacaban, non? O que fixo foi pedir axuda ás potencias monárquicas europeas. Eles enviaron aos 100.000 fillos de San Luis, que basicamente creo que eran un exército que iba monarquizando todo o que encontraba a paso. Os 100.000 fillos de San Luis entraron a España no ano 23 e axudaron a restaurar o poder absoluto de Fernando VII. Ben, volveu ao absolutismo. Fernando VII era moi feliz, pero había varios problemas en España. Un deles era a economía. A economía estaba en un estado denigrante naquela época. E o rei Fernando VII tiña un problema particular bastante gordo, que é que estaba facéndose máis vello, máis vello para a época, non era tan vello, e non tiña fillos todavía. Anda. Nin varóns, nin mulleres, Nin féminas. o que significaría a fin do reinado dos Borbóns, que un pequeño spoiler, non terminou aí. Home, gracias. Porque despois de 200 anos todavía sigue. Bueno, Vaya. o principal motivo Unha da mini falta... crítica. Pode ser, non sei. No, É eu... un Máximo. comentario, Un comentario completamente... Viva a objetivo. República. ¿Cómo? Estaba desconectado. ¿Qué ha pasado? Básicamente, viva a República. Ah, viva. Viva a República. Viva, viva. Xa está. Bueno, eu daba un conseguido. dato, pero eso sacastes vosotros. O principal motivo da falta de herdanza do rei non la vai contar o noso amigo Ismael Roales. Sí, olvidade todo o que acaba de decir Jorge o que dixo Martín, tal como estaba facendo eu, que non estaba atendendo. Vaya amigo de merda, sinceramente. Perdón, Brillante. pero é que o importante de hoxe é o que vos vou contar eu. Como ten que ser. Sí, Sí. o motivo polo cal Fernando VII non tiña fillos. Que non foi porque non tivese mulleres, Estéril. porque non o intentase. Estéril. Non. Ah. É un problema, Era gay. era un problema un pouco máis grande. Ojalá. Un Borbón. Un problema bastante. Un programa A moi ver. grande. No me creo lo que vas a decir ahora mismo. Pero eso, que Era- non foi porque non o intentase, senón que tiña un problemilla que chamábase macrogentosomía. No, Bueno, máis ou menos, o que mesmo. tiña un membro bastante Potente. Bastante potente. É que non se poñía todo dura ou como vai a historia. Non, Ah, que No. Ese era o Era- problema. era tan grande que facía Flipo, que dis? moito dano e iso. E bueno, Bueno, temos un problema. a súa última esposa dixo que o membro era de largo como un taco de billar. Buah. Sí, venga. O sea que imaginade o... Sí, venga. Se la cree ni Nacho Vidal. Fino na súa base, como unha barra de lacre, Oh, Dios mío. que lacre as velas estas coas que se fan os sellos As das... roxas. No. Sí, creo que sí. E ancho como un puño na punta. O sea que iso tiña que doer bastante. Un poquinho. Entón, claro, todas as súas mulleres, entre que eran primos, tiveron... sí, Vale. tiveron Costume dos Borbóns. Unha cousa, aquí estou lendo aquí un pouco o guión e pon nepe. Por que nepe? para non decir pene. Os Ah, guións vale. son un pouco escritos Pero- para nós. A ver, é un Nada, guión o escrito sea, por favor, Jorge. nada de Gustaría tabús. puntualizar. O sea, o Eu pene existe, que é É un real. guión, claro, Nada Non de somos tabús. pais. Está cheo de pequenas Nada- sitios nada no que pon de- nada escrito de tabús. jejejeje en cada dúas liñas pon un jejejeje. Iso- É eso, un guión mira, escrito por pusendo Jorge. fe. É un guión escrito por Bueno, mí. sigue, Isma, que queda pouco. Pero sí. Pois que Fernando VII tiña... non, Tiña un nepe tan un grande. nepe moi potente. Como solución ao problema, tiveronlle que facer un cojín para, sabes, os coxíns que seguramente vos poñedes cando vais no tren Sí. ou no bus, no cuello, pois así, pero para o rabo. Para que faga tope.
E non... para que non entre inteira e non faga aí... Dios, flipo. A ver, Unha gustaríame avería na conceptualizar tubería. isto que estamos falando dunha época inmediatamente despois de Claro. que se votaran todas as mentes máis brillantes do país, fuxiron, dado que o liberalismo non era posible en España, entón os poucos que quedaban tiñan que idear algo máis ou menos Claro. así improvisado e tampouco eran mentes demasiado brillantes. Sí, non Entón o que chegaron foi un cojín para o pene. Pero pensar en facer un cojín para o pene Que ten que ser divertido. un traballo de... Que che digan que tens que facer un Ingeniería. cojín para un pene. Para un pene real. É que eu imagínome a Fernando VII indo xunto aos señores estes e dicindo, oye, podesme facer un... pa que faga... Pero sabes? ¿con qué palabras? ¿Con qué se lo diría? ¿Cómo se lo diría? É que... ¿Qué É palabras difícil. utilizaría Non podo imaginar. Fernando VII? No, Fernando VII. Bueno, usted me puede... Es que da igual. Non sei falar como no século... Meu real pene é tan grande. Meu real nepe. Nepe. Quero dicir unha cousa. Aquí encántame a parte que pon. Tal vez esta enfermidade é causa de casarse entre primos. Tal vez. Jejejeje. Certo. É que, Pode como ser. dicen, é un guión escrito para nós. Deberíamos facer máis a Despois- menudo os guións por feitos Despois por- interpretamos Pois así sí. un pouco como veamos, pero... Pois sí, é fantástico. Pero... Esa é a historia. A historia é... Esa é a o fantástica historia de Fernando É VII. como acaba o importante a historia. é a de Isma. Pois Ten Fernando razón. VII morre, ten unha Finalmente filla. consigue Ten ter unha filla, filla, con- venga, vamos. con Non, un ten semen. dúas fillas, pero Ten só dúas. unha é importante, a outra casarona cun príncipe de por ali. Sí, de Isabel Isabel, II, que ¿no? tamén ten Isabel movida, II. casaronda con un primo, e tal vez no futuro podemos dedicarlle unha sección, porque Pues Vale. Isabel II Pero- tamén ten movida. Despois Pois de sí. Navidades, chicos. Ou a porque- loca, Juana. Esa Juana creo la loca, que non é sei. antes, aunque Juana Loca é antes. están fallando. Bueno, da nas- igual, sí, pero por é la unha loca da está. Pero realeza. de Ah, Hostes. claro, di Eu falo un da programa, realeza, claro, que Vale, faledes vale. dela tamén. Que... Podemos basicamente a partir de hoxe dedicar todas as nosas seccións a cousas da realeza. É super extrañas. Eu Danos voto por para iso. esta temporada e para a seguinte. Sí, sí. Para a seguinte, cando que irades. Chicos, eu xa casi termino. Un placer. Antes que nada, un saludo para Pedro. Para Pedro, tremendo referente que nos leva Ah, sí, escoitando Pedro, dende o tremendo primeiro día e referente. queremos moito. Pedro- Manuel, un abrazo. Pedro Manuel, un grande. Aí estamos. Un gran- Hasta logo. Así que suma